O amor transcende as aparencias físicas e as normas sociais, expresándose a través de lazos profundos e de unha resiliencia inabalável. Este relato explora 10 historias extraordinarias onde a conexón emocional e a determinación redefinen as regras do corazón humano diante da adversidade. Número 10. Caitlin e Montri, o eco de unha alma resiliente. Caitlin nasceu con a síndrome de Treacher-Collins, unha condición genética rara que afectou gravemente o desenvolvimento de súas estruturas óseas faciais desde o estadio embrionario. Privada de orellas externas e dotada de unha mandíbula subdesenvolvida, súa infancia foi marcada por unha sucesión de intervencións cirúrxicas pesadas e un combate diario contra o ostracismo social. En un mundo obcecado pela simetría perfeita e pelos padróns estéticos polidos, Caitlin teve que buscar unha forza interior fenomenal para non sucumbir ao isolamento. Ela encontrou súa salvación na danza clásica, unha arte exigente onde aprendeu a transformar seu sofrimento en unha grasa corporal hipnótica. Ao compartillar súas performances e seu cotidiano nas redes sociais, ela quebrou o silencio que cercaba a súa doenza. Foi nese espazo de vulnerabilidade asumida que ela coñeceu Montri. Para este homen, a beleza non é un conceito anatómico, mas unha emanación do espírito. Montri foi inmediatamente cativado pela luz que emanaba de Caitlin, vendo nela unha parceira de vida cuya riqueza intelectual e forza de alma superaban todas as expectativas. O casamento deles, celebrado con alegría, tornouse un símbolo mundial de autenticidade radical. Juntos, eles proban que a intimidade verdadeira non nace da contemplación de un rosto perfeito, mas do recoñecimento mutuo de dúas esencias que se completan alén das máscaras biológicas que a natureza nos impón. Número 9. Shane Burko e Hannah Aylward, unha revolución romántica. Shane Burko, escritor talentoso e palestrante renomado, vive con amiotrofía espinal, unha doenza neuromuscular que limita considerablemente súa mobilidade física. A pesar de un corpo frágil e do uso constante de unha cadeira de rodas eléctrica, Shane posúe un espírito vivo e un humor avasalador. Súa esposa, Hannah Aylward, é unha muller cuya vitalidade e abertura de espírito permitiran construir unha relación que moitos julgaban imposível. A través de seu canal no YouTube, Square Me and Grabs, eles documentan seu cotidiano con unha honestidade desarmante, desafiando os preconceitos persistentes sobre as relacións chamadas intercapacitadas. Eles enfrentan un ceticismo mundial constante, recebendo frecuentemente comentarios suxerindo que Hannah é a enfermeira de Shane ou que ele posúe unha fortuna escondida. No entanto, a realidade do seu vínculo está ancorada en unha igualdade intelectual e emocional absoluta. Hannah rejeita con forza o rótulo de cuidadora para privilegiarse o papel de parceira amorosa e cúmplice de vida. Para Shane, Hannah representa o porto seguro onde súa deficiencia se torna un dado logístico secundario diante da profundidade do seu amor. A historia deles é unha lição magistral de comunicación, demonstrando que o desexo e a afeição non son exclusividade de corpos saudáveis, mas o fruto de unha conexión humana sincera e compartillada. Número 8. Coral e Ilias, a beleza da autenticidade bruta. Coral lutou por moito tempo contra os sintomas da síndrome dos ovarios policísticos, SOPC, unha condición hormonal que causa, entre outras coisas, unha pilosidade facial masculina. Durante anos, ela viveu con vergoña, pasando horas se barbeando para se conformar aos padróns de feminilidade impostos pela sociedade. No entanto, exhausta dese combate contra a súa propia natureza, ela tomou a decisión corajosa de deixar súa barba crecer e abrasar súa apariencia única. Esa afirmación de sí radical agiu como un filtro, afastando os espíritos superficiais para dar lugar a Ilias. Este último non se asustou con os pelos faciais de Coral, pelo contrario, foi seducido pela incrível autoconfianza e pela audacia que ela emanaba. Para Ilias, a barba de Coral non é un defeito estético, mas o sinal distintivo de unha muller que se recusa a ser quebrada pelas presións sociais. Juntos, eles navegan en un mundo frecuentemente cheio de julgamentos e ollares insistentes, transformando cada encontro en unha oportunidade pedagógica sobre a diversidade corporal. Súa unión é un lembrete poderoso de que a aceitación de sí mesmo é o fundamento necesario para todo amor auténtico. Eles encarnan unha nova forma de romantismo, onde a vulnerabilidade se torna unha forza e onde a diferenza é celebrada como unha riqueza inestimable. Número 7. Kristen Victoria e Mark,
a solidez alén do vidro. Kristen Victoria nasceu con osteogénese imperfeita, máis coñecida como doenza dos osos de vidro. Esta condición tórnase o esqueleto extremamente frágil, a punto de o menor impacto poder causar unha fratura dolorosa. A pesar de centenas de fraturas e inúmeras operazones ao longo de súa xuventude, Kristen desenvolveu unha personalidade resiliente e unha sede de viver comunicativa. Foi esa enerxía vital que atraeu Mark para ela. Desde o primeiro encontro, Mark non viu unha muller en unha cadeira de rodas definida por súa fragilidade, mas unha muller de asón dotada de unha inteligencia e ambición transbordantes. A relación deles é construída sobre un equilibrio perfeito, onde a deficiencia de Kristen nunca é un freio aos seus proxectos comuns. Xuntos eles viaxan, empreenden e exploran o mundo, probando que a vulnerabilidade física pode coexistir perfeitamente co unha forza mental fora do común. Mark recusa categóricamente ser percebido como o salvador de Kristen. Ele se ve como seu parceiro igual, aprendendo a cada día con a capacidade dela de superar a dor e os obstáculos. O casamento deles é unha proba viva de que a verdadeira solidez de un casal non reside na robustez física, mas na sinerxía de vontades e na profundidade de un apoio mutuo incondicional que transcende os limites biolóxicos. Número 6. Aziz Al-Asmar, un legado de grandeza e de corazón. Aziz Al-Asmar, cariñosamente apelidado de Pequeno Sheik de Dubai, era un home cuxa estatura física era limitada por unha condición hormonal rara, mas cuxa influencia e xenerosidade eran ilimitadas. Figura emblemática das redes sociais, ele levou unha existencia marcada pelo suceso empreendedor e unha vida amorosa de unha dignidade exemplar. Seu casamento con unha muller que o amou pelo seu carisma, súa bondade e súa visión de mundo enviou unha mensaxe poderosa. O valor de un ser humano nunca é medido en centímetros. Súa esposa foi sempre seu pilar máis sólido, apoiando en seus vastos proxectos filantrópicos e acompañando nas altas esferas da sociedade de Dubai con unha elegancia natural. Xuntos, eles enfrentaron as críticas superficiais con unha calma olímpica, probando que o amor verdadeiro ignora padróns físicos arbitrarios. Embora a súa xornada na Terra teña terminado prematuramente debido a complicacións ligadas á súa saúde, a historia de Aziz permanece gravada na memoria como un símbolo de resiliencia. Ele deixou para atrás a lembranza de un home que viveu intensamente, lembrando a todos que a integridade da alma e o calor humano son as únicas moedas que realmente contan nas relacións do corazón. Número 5. Cole e carisma. O amor como vetor de educación digital. Cole e Carisma forman un casal moderno e dinámico que utiliza inteligentemente as plataformas digitais para sensibilizar o grande público sobre as realidades das relacións chamadas intercapaces. Após un tráxico accidente de mergullo que deixou Cole tetrapléxico, seu encontro fortuito con Carisma, entón técnica de rehabilitación, marcou o inicio de unha aventura común baseada en un amor profundo e na vontade de educar. Xuntos, eles documentan seu cotidiano complexo no YouTube, abordando con moito humor e unha transparencia rara os desafíos técnicos e as alegrías simples de unha vida compartillada a pesar da deficiencia grave. Súa abordaxe militante visa normalizar a percepción social de casais mixtos cuanto á mobilidade e quebrar os inúmeros tabús sobre a vida social de persoas con deficiencia. Ao compartillar súa xornada, eles oferecen un apoio moral precioso a millares de persoas en situacións semellantes, ao mesmo tempo que educan o público sobre a importancia da inclusión. Súa historia proba que a conexión emocional transcende os límites físicos. Número 4. Nick Vujicic e Kanae Miyahara. Un milagre espiritual. Nick Vujicic nasceu con a síndrome de tetraamelia, unha condición rarísima que o privou de seus 4 membros. Hoxe palestrante internacional, ele transformou súa deficiencia en unha mensaxe de esperanza para millóns de persoas. Seu encontro con Kanae Miyahara foi o ponto de partida de unha historia de amor que moitos cualifican como milagrosa. Kanae soube ver alén da ausencia de brazos e pernas para descobrir un home dotado de unha forza de carácter excepcional e de unha visión espiritual profunda. Desde o seu casamento en 2012, eles construíran unha familia sólida e acolleran 4 fillos, probando que as limitacións corporais non impeden en nada o cumprimento dos papéis de marido e pai. Kanae nunca considerou Nick como un fardo, mas como unha fonte de inspiración diaria. Nick resalta frecuentemente que o amor incondicional de súa esposa foi o motor esencial de seu florecimento pessoal.
O cotidiano deles é feito de desafíos logísticos, mas seu vínculo é cimentado por valores comuns e unha fe compartillada que transcenden os obstáculos materiais. Súa jornada é un farol para a humanidade, demonstrando que o espírito, cuando apoyado por un amor puro, non coñece neñuma barreira intransponível e pode construir unha felicidade duradoura contra todas as expectativas. Número 3. Philip e Susie Ealing. A unión de continentes e de corazones. Philip Ealing, un australiano que vive coa miopatía de Bethlen, e súa esposa Susan, originaria do Kenia, forman un casal cuya unión desafía as fronteiras geográficas, culturais e físicas. A miopatía de Philip causa unha fraqueza muscular progresiva, mas iso nunca impediu súa ambición en súa capacidade de amar. O encontro deles ocorreu en un ambiente profesional dedicado á axuda humanitaria, onde o respeito mutuo pelos seus respectivos compromisos se transformou en unha paixón profunda. A pesar do ceticismo de algúns observadores que dubidaban da longevidade de súa relación debido á doenza degenerativa de Philip, eles selaron súa unión en 2018. Susan ve en Philip unha resiliencia extraordinaria que a inspira todos os días, en cuanto Philip encontra nela unha forza tranquila e unha parceira visionaria. Juntos, eles navegan pelos desafíos de saúde de Philip con unha solidariedade exemplar, probando que o amor auténtico é cego ás capacidades físicas. Súa relación é unha fusón magnífica de culturas, demonstrando que a complementaridade das personalidades é o único criterio válido para construir un lar sólido e duradouro, capaz de superar todas as probasóns da vida con unha grasa inabalável. Número 2. Aaron Fotheringham e Charlie Wilson. A adrenalina da paixón. Aaron Fotheringham é un atleta de renome mundial que revolucionou o uso da cadeira de rodas ao criar o WCMX, unha disciplina onde realiza manobras acrobáticas espectaculares. Portador de espiña bífida, ele recusou desde moito joven deixar que súa cadeira de rodas limitase seus soños. Súa intrepidez e recusa á vitimización cativaron Charlie Wilson. A relación deles foi construída sobre unha sede común de aventura, de riscos calculados e de liberdade. Casados en 2018, eles forman unha dupla dinámica onde a cadeira de rodas de Aaron non é percibida como un entrave, mas como unha ferramenta de performance. Para Aaron, Charlie é moito máis do que unha esposa. Ela é a cúmplice que apoia seus desafíos esportivos máis loucos e que compartilla a súa visão de unha vida sen límites. Eles proban juntos que a deficiencia non diminúe en nada a atrasación sexual, o prazer compartillado ou a ambición de construir un futuro radiante. A historia deles enfatiza que a felicidade non é unha questão de mobilidade, mas de atitude perante a vida. Ao transformar cada obstáculo en unha oportunidade de crecimento, eles encarnan unha visón moderna de parcería amorosa, onde cada membro do casal impulsiona o outro para cima, probando que o amor é o combustível máis poderoso para conquistar novos picos. Número 1. Joseph e Vania. A profundidade de un amor silencioso. Joseph naseu sen mandíbula debido a síndrome otofacial, unha condición que o impede de falar e que moldou seu rosto de maneira incomún. Durante a maior parte de súa vida, ele enfrentou o isolamento e o ollar cruel dos outros. No entanto, seu encontro con Vania en seu local de traballo mudou tudo. Vania soube romper a barreira da aparencia física para descobrir un homen de unha sensibilidade rara e de unha inteligencia emocional profunda. Como Joseph non pódese expresar oralmente, eles desenvolveron súa propia linguaxe, utilizando aplicativos tecnolóxicos e a lingua de sinais para comunicar seus sentimentos máis íntimos. Diante dos ollares intrusivos e maldosos do público, eles escolleronse casar na intimidade para preservar a pureza do seu vínculo. Hoxe, eles testemunhan o fato de que o amor verdadeiro non se limita á estrutura de un rosto ou á capacidade de pronunciar palabras. Súa unión se enraíza na paciencia, na escuta do corazón e en unha comprensión mutua que ultrapasa o cuadro da linguaxe convencional. Súa historia é unha lición magistral de compaixón, probando que o silencio pode ser preenchido por un amor moito máis poderoso do que todos os discursos do mundo, e que a beleza reside na clareza da alma. Número 11. Momento de casos imprevistos. Cuando foron publicados na internet como o casal máis diferente de todos os tempos, a rede inflamouse. Algúns xulgaban, outros questionaban. No entanto, alén de súas aparencias singulares, escondíase unha verdade universal. O amor non coñece moldes. Diante dos ollares curiosos, eles escolleron abrazar súa unicidade con coraxen.
Seu vínculo proba que a beleza humana reside en súas diferenzas máis marcantes. Ao celebrar o que os torna únicos, eles lembran ao mundo inteiro que a normalidade é apenas unha ilusión. A singularidade de cada ser é un tesouro. Amemos nosas diferenzas, pois elas nos definen. Esas traxectorias inspiradoras lembran que o amor é unha forza transcendente capaz de superar os preconceitos máis arraigados. Ao celebrarmos esas unións, recoñecemos que a verdadeira conexión humana reside na aceitación mutua e na resiliencia perante o corazón humano.